Esa tarde os máis pequenos tamén participaron e desfrutaron das actividades organizadas especialmente para elas. No casino de Chantada tiveron ocasión de xogar, cantar e bailar acompañados dun grupo de animación infantil. Así foi como o pasaron. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? En Taboada a cousa non foi para menos e os rapaces de todas as idades tamén se puxeron traxes para a ocasión. Participaron na festa do Entroido organizada polo Concello, festa que se levou a cabo no Centro Cívico da Vila. Pipe, Pipe!